Bueno, boas tardes outra vez. E cando empecé a ler, non vos vou a falar do libro, porque para iso xa algo vai a comentar Josito Pereiro e sobre todo Roberto, que é o que o escribiu. Pero bueno, cando empecé a ler este libro, como me pasa con casi todo o que leo, de alguna maneira, me imagino que a vos pasará un pouco igual, bueno, cando ledes algo interesante, pois iso de alguna maneira vos axuda a reflexionar ou pensar sobre algo, non? Entonces, eu creo que a lectura é as cousas máis maravillosas que hai, creo que é onde un máis se pode formar e educar. Eu, unha vez, hai moitos anos, lendo un libro que seguramente que algúns de vos leerían, de O Lobo Estepado, de Jaime Gés, había unha parte do libro que a mí me fixo pensar moito, e é un espacio onde un intelectual nun cabaret está falando con unha muller da vida, e a muller estaba alucinada porque, claro, que non me sabía tanto, e en un momento determinado ela o invita a bailar e dice que non sabe bailar. E entón lle dice, tú que sabes tantas cosas importantes, como non sabes as cousas máis fáciles da vida, non? A mí aquilo me quedou aquí, aparte de que me axudou outras reflexións. Este libro, cando según iba lendo, pois tamén me axudou, ou me reafirmou, se queredes, en unha idea que foi evolucionando con todas as ideas, e é que absolutamente nada legitima un golpe de Estado. E, evidentemente, cando se elixen os gobernos poden ser bons, poden ser malos, poden ser regulares, poden ser incluso hasta catastróficos. Pero cando a maioría da xente elixe algo, eso non hai absolutamente nada que justifique que alguén pola forza poda botar abaixo eso. Eso é fundamentalmente a reflexión que eu saquei deste libro. E non só porque sea antidemocrático, que tamén o é, evidentemente, sino porque eso só xenera miseria, fame e sufrimento. Non hai ninguna experiencia no mundo onde pasar isto que non tuvera como consecuencia a miseria, a fame e o sufrimento. Que pasa? Que en estas situacións tamén tan, vamos a decir, tan calamitosas, tamén é bastante frecuente, o que pasa que é escaso, pero sempre aparecen personas extraordinarias. E esas personas, de alguna maneira, non sempre son conocidas, que é o caso que hoxe vamos a ver aquí, non? E son personas extraordinarias porque son generosas, porque son solidarias e, sobre todo, porque chegan a mostrar un sacrificio máximo hasta arriesgar a súa propia vida por os demais. Pois claro, cando unha persona, eu vou comentábamos antes de entrar aquí, cando unha persona fixo o que vades a conocer, e como isto non se conoce? Como non se conoce esta experiencia? Da igual, neste caso era galego, podía ser de outro lado. E non se conoce. E a Roberto lle levou moitos anos escribir este libro, ahora vou comentar. Entonces, a persona que hoxe vamos a coñecer, eu creo, se me paso, Roberto, me dices, pero eu creo que o galego, que a mí me atrevería a decir que máis que galego, porque todos conocedes un pouco a miña idea, pero aquí hai unha persona, independentemente do sitio onde naceu. Pero eu creo que se pode dicir que é o galego que máis vidas salvou en tan pouco tempo, porque vamos a falar dun período de corto, onde él se dedicaba a, de alguna maneira, garantizar que os refugiados pudieran ir a outros países. Estamos falando do ano 39, bueno, 40, prácticamente un ano al inicio, non? E entonces, cando eso pasa, e non se conoce, como pode pasar eso? E por eso a mí me parece que é tan importante a labor que el fixo, non? Entonces, hoxe, en realidad, estamos aquí para conocer a historia desta persona e tamén, me gusta decirlo, quero decirlo,
para coñecer a crueldade daqueles que intentaron que esta persona non fixera o que fixo. Porque ele arriesgou a súa vida. Pero arriesgar a súa vida porque había personas crueles que viñan de facer o que viñan a facer e que intentaron por todos os medios que ele non salvara vidas. O sea que a cousa todavía é moito máis grave, non? Entón, para eso, eu cando Roberto me plantexou a posibilidade de presentar o libro aquí en Monforte, non outro de un segundo, tamén lle dixen a Josito Pereira, o José Pereiro, si quería estar aquí, porque me parece que é unha persona, aparte de que é monfortino, é periodista, bueno, pues creo que nos podía, de alguna maneira, tamén facer unha valoración do que considerara do seu libro. Entón, hoxe, e xa remato, están aquí, en primeiro lugar, vai falar Josito Pereiro, que é un periodista de monfortino, e despois Roberto, que é o que escribiu o libro, que o único que vou a decir é que é abogado por decir a súa profesión, e que para mí, ahora mismo, é unha persona que foi o que descubriu unha historia admirable. Porque vos garantizo que vais a escribir unha historia admirable. Desde aquí, desde o Ateneo, que queremos? Bueno, pues, seguir ca nosa laboura e, sobre todo, poñer en valor aqueles gestos e aquelas obras de personas que demostraron que por encima da súa propia vida estaba a axudar a xente. Remato, e vos vou a ler como empeza este libro, o que ele dixo no ano 40, moi brevemente. Como todo sacrificio, aínda o da miña vida, paréceme pequeno se é útil aos meus compatriotas que sufren privacións e dores que non nos alcanzan. Queimar a nosa vida, levándoa até o sacrificio en beneficio deles, é o noso deber. Vades conocer a esta persona e vos digo que merece a pena e seguro que cando marchedes diredes que ben que estuvemos hoxe aquí, vos garantizo. Nada máis, vos deixo xa con eles. Gracias. Ben, moitas gracias ao Ateneo, moitas gracias a Roberto por escribir este libro. E moitas gracias a Severino, porque despois da súa intervención o único que me queda é ser o máis breve posible para que Roberto empece a contar a historia do seu tío bisavó. Ben, entre os moitos defectos que temos os xornalistas, vou ser breve, pero como teño algo escrito non vou perder cartos e aterme un pouco o que estou escrito. Entre os moitos defectos que temos os periodistas está o de poñer a mesma etiqueta a cousas que non teñen moito que ver, non? O Picasso galego, as Tanxugueiras dos Chaos, a Roberta Bandini de Mamorto, a Alejandro Viana chamamos os periodistas moitas veces o Schindler galego. Acordádevos da película La lista de Schindler. Non teñen nada que ver. Oskar Schindler era un nazi que me pregou a xudeus porque era man de obra barata e moi sumisa, non estaban sindicados ni nada de nada, claro. E despois, digamos, do roce, efectivamente, salvounos, deixou a súa fortuna toda en sobornar as SS para que non os mataran, pero certo que ele, digamos, era nazi cando empezou todo, non? Alejandro Viana era un demócrata republicano, se cuidou de centos de miles de refugiados do seu partido de outros, e conseguiu que chegaran a América máis ou menos 17.000 refugiados. Foi porque A, era un excelente organizador, e B, creía no que facía, como leu Severino no comezo do libro, non? Outra cousa tamén é que Schindler ten, non sei se un ascensor, porque creo que os ascensores non teñen nada que ver con este Schindler, pero ten unha película, e Alejandro Viana non ten máis recoñecemento que este libro do seu sobrinho neto. Sobrinho bisneto, perdón. Ben, a Guerra Civil debe ser a única etapa histórica na que alguén acaba sabendo cousas da súa familia por libros
ou polas noticias, máis que polo que se comentaba na casa. Noutras circunstancias ou noutro país, posiblemente, ter un parente que organizou a salvación de tanta xente, mesmo cando Francia xa estaba ocupada e ele tiña que escapar da Gestapo, da policía colaboracionista francesa e da policía franquista que andaba como perico por su casa por Francia, ter un parente así sería unha cuestión de honra para toda a familia, non? No caso de Roberto Mera, ele escoitaba falar ao seu avó Ponciano do seu tío Alejandro, pero como que ten un tío en América, que estaba en México, que fora diputado, pero para coñecer a historia deste libro tuvo que agardar a 2002, cando ele xa tiña 31 anos, para preguntarlle ao avó a historia dese tío dele, non? Un tío do que calquera, hoxe estaríamos calquera orgullosos del e estaríamos rompendo a cabeza a todos os amigos en todos os lados co aquel tío que eu tuve, non? Ben, a investigación a Roberto Mera levoulle 20 anos, non facendo máis cousas, claro, non a tempo completo, pero tamén lendo este libro, como a conclusión que sacaba Severino, non xa coñecemos o que lle pasou a centros de milleiros de xente que escapou, que viña escapando dos falanxistas, dos moros, viña escapando das barbaridades, recluídos en praias francesas onde non tiñan máis abrigo que os buratos que eles facían na area. Pero por boca deste libro hai cousas que non coñecíamos e que el conta por cartas, porque claro, imaginadvos a chea de recados, de mensaxes que chegaban ao home que estaba non ao frente, pero en realidade quen levaba un pouco a responsabilidade do asunto. Conta casos como o magistrado do Constitucional que dormía riba de pallas ca súa familia nunha estación ferroviaria á espera de poder escapar deli, non? Cousas como a peripecia, non, de centros de exiliados, entre eles o propio Viana, que saíron de Marsella nun barco en 1941, que me imagino, bueno, era o barco que facía o Cuanza, e tardaron casi un ano en chegar a América, pasando por Dakar, pasando por Casablanca, casi un ano de demoras de temos permiso, non temos permiso, agora teñen permiso uns, non o teñen outros, entre a xente que se iba a quedar en terra en Casablanca, hasta o punto de que os que xa se iban deixabanlle conservas e embutidos e roupa. Estaba Niceto Alcalá Zamora, que fora ministro de Alfonso XIII, fora o primeiro presidente da República e que incluso era consogro de Queipo de Llano. O sea, hasta que punto unha situación como unha... O sea, que saña había que ter como para un home, vamos a decirlo tranquilamente, de dereitas, estuvera a punto de quedarse en Casablanca, pero menos mal que non puxeron Alejandro Viana el Bogar gallego, porque tamén podía ser algo parecido. Bueno, Niceto Alcalá Zamora e a súa familia pudo emigrar a América, morreu no 49 en Buenos Aires, gracias a que Alejandro Viana conseguiu, así de golpe, e daquela non había WhatsApps, nin SMS, nin nada de oye, mándame, 100 visados portugueses, chamando por teléfono e tal, e puderon salir, tardaron 11 meses desde que salieron de Marsella hasta que por fin deron chegado a América, non? Eso tamén vimos en Casablanca, a película, pero non imaginamos o que pudo ser bueno, eso pasaba ya a Ingrid Bergman e o home aquel estirado, Víctor Laszlo, non? Pero non a centos de persoas, non a alguén que fora presidente da República e ministro da monarquía, non? Bueno, non vou destapar máis cousas do libro porque aquí do que se trata é de dúas cousas. Unha, de que Roberto conta a historia e de que vostedes compren o libro. Incluso, ainda que Roberto non conta a historia, compren o libro igual porque non hai, digamos, apenas spoilers. Eu só vou decir unha cousa que me chamou moito a atención, que era cando, digamos, Alejandro Viana estaba tomando contacto cos países para ver si a quen
a quen podían acoller, cantos podían acoller. Só deron unha resposta favorable México, Uruguai, Chile e a República Dominicana. Pero tiñan cada un tiña unhas condicións cada unha súas. Unha cousa, digamos, un tanto pavera. México prioriza os vascos e galegos, os mozos, os solteiros, os labregos e os intelectuais. Chile só acepta persoas, especialmente vascos e cataláns, para actividades pesqueiras e para mellorar a agricultura e a industria do país. Os chilenos pechan a portas a profesores, intelectuais e profesionais, sobre todo nos niveis superiores de cualificación. Este tipo de cousas, pois, o mellor non as encontramos nas noticias que normalmente consumimos e todo eso, non? Porque este tipo de asuntos eran cosas que lle contaba Alejandro Viana cando ele escribía cartas. Non sabemos cantas cartas escribiría ou cantas recibiría, pero deben ser centos de miles prácticamente. E iso é un pouco toda a historia de Alejandro Viana. Eu decía antes un pouco de así, de unha maneira un tanto pavera, que Schindler tiña os ascensores a parte da película, pero Alejandro Viana non ten nin siquiera unha rúa en Vigo, onde foi con 14 anos, e en Vigo foi, digamos, unha personalidade. Vamos a ver, non só hai que dedicar as rúas ás personalidades, pero, ainda que só fora por eso, quero dicir, non? Cantas personalidades hai que teñen rúas e era como para poñerlle, pois, non sei, calquer outro nome. Eu non estou dicindo con isto, non lle estou pedindo a alguén de Pontareas como Abel Caballero que lle dedique unha rúa a Alejandro Viana. Non sei se ten en Pontareas a rúa, e posiblemente o mellor Roberto dalle corte, porque sendo membro da corporación, pois dá un pouco de corte o mellor pedirlle unha rúa po tío bisavó. Pero eu penso que o recoñecemento de Alejandro Viana, de xente como Alejandro Viana, que non ten a sorte de que un sobrinho bisneto se tirara 20 anos, non a tempo completo, facendo outras cousas, pero 20 anos investigando a súa vida, pois penso que merece o noso recordo, o noso respeto e o cariño máximo cando escoitemos falar desta xente. E Roberto vai nos falar de Alejandro Viana. Bueno, boas tardes a todos e a todas. Moitas grazas pola vosa asistencia, moitas grazas a Severino pola presentación, por organizar todo este acto, a Xosé Manuel Pereiro, por suposto, ao Ateneo Casino de Monforte. Parabéns polo dinamismo de actividade que ten esta sociedade, non? E ademais, bueno, non hai cousa mellor que ter vos amigos e anfitrións para un acto destas características, non? Visto o poder de convocatoria. Por desgraza, pois non é moi habitual que nas presentacións de libros haxa tanto público e tanta xente interesada, non? Bueno, eu sempre comezo estes actos confesando que para min facer este traballo foi o máis importante que fixe na miña vida ata agora, non? Non o feito de escribir un libro, que tamén é unha novidade, que é algo que nunca fixera na miña vida, sino un feito de rescatar, non? A Alejandro Viana do esquecemento. De alguma maneira, todo o proceso de investigación que en parte culmina coa publicación, para que se popularice a súa figura, foi como un traballo de resurrección, non? Eu tengo unha sensación de que estaba resucitando a un morto no sentido máis profundo da palabra, unha persoa que estaba morta, esquecida, sepultada en toda a súa dimensión, e esa sensación, efectivamente, de recuperarlo, non? A medida que fun avanzando e completando, digamos, o puzzle da súa vida, esa era a sensación que me producía, unha sensación de satisfacción, primeiro porque é un acto de xustiza, non? Máis alá das cuestións afectivas e familiares que me podan unir ao personaxe, pero si esa sensación tamén de acto de xustiza que é importante e moi gratificante, non? Antes comentaba Xosé Manuel que todo xurdiu a partir, digamos, do recordo que tiña o meu avó do seu tío Alejandro. Eu, de pequeno, sempre escoitaba, na casa do meu avó, falar do tío Alejandro, que fora deputado, entón, como que se presumía un pouco, de ter tido un deputado na familia,
e que morrera en México, non? Daquela era moi pequeno como para facer un tipo de análise máis profunda que simplemente eses dous datos, non? Non había moita máis información, é certo que era moi querido, porque de feito o meu irmán pequeno se chama Alejandro en memoria e en honra do tío Alejandro. Había máis Alejandros na familia por o mesmo motivo, era alguén querido, pero máis nada que iso, non? E así durante moitas décadas, ata que cando efectivamente xa teña máis ou menos 30 anos, pois un día, cando xa ten unha certa formación política e histórica, de casualidade tamén, por pura casualidade, pois, digamos, fixen a ecuación, non? Dixen, vamos a ver, diputado de México, cando xa sabe que México foi o destino dos exiliados, hasta ese momento, pois México, pois, como outros países de América, onde tiña parentes e familiares por a emigración, pois tampouco me chama a atención, pero México, deputado, a ver se vai ser republicano e se foi para México por exiliado. Entón deciden preguntarlle ao meu avó e efectivamente me confirmou, non? Que dixe, bueno, pero é deputado de que? Eu tamén incluso tiña un certo prexuizo, porque o meu avó fora a guerra no bando do franquista e cando era moi novo pois non sabía que non elixían bando, non? En Pontaredas, no ano 36. E entón digo, bueno, se está tan orgulloso do seu tío deputado, pois sabe Deus, sería tamén así o mellor desa onda, non? Bueno, cando lle pregunto ao meu avó me confirma, di, claro, deputado republicano, sí, marchou para México porque tivo que escapar, non? Curiosamente, o meu avó, cando lle digo iso, saca un cartafol con algunhas cousas que tiña guardadas, cuestións mecanografías por él, que lle pedira a alguén para a Enciclopedia Gallega, que ao final non se chegou a publicar, non se chegou a recoller esa reseña, con algúns datos que él tiña, un recorte do Faro de Vigo nos anos 90, onde se falaba de, sobre todo, a súa etapa en Vigo antes do 36, e algunha mención a que fixera un traballo humanitario no exilio, pero sen grandes fonduras ni moita precisión, e algunha foto, non? É curioso, porque falaba do tío Alejandro, que fora diputado, pero o meu avó teña información, pero nunca sacou un motu propio, ni siquiera cando hai 20 anos eu xa estaba moi metido en política, sabía perfectamente que te coxeaba, por tanto, de que tivera certos medos ou cuestións que con razón non podían pesar sobre él, pois foi a raíz de que eu lle pregunto, non chego a preguntar, pois iso quedaría aí nesa carpeta sin edie, non? Bueno, a partir dese momento vendo esa información, dixe, bueno, aquí parece que hai unha historia importante, por non xa desde o punto de vista familiar, non? Hai que saber máis deste home, de Alejandro, e empezou o traballo xa de inicio de intentar recuperar a máxima información oral, non? Claro, estamos falando do principio dos anos 2000, de feito logo co tempo, me decatei que cheguei un pouco tarde, porque hubo moita xente que na década dos 90 morreu e que o coñecera, trataba con él, que me podía facilitar moita información, e de algún xeito, pois cheguei tarde, pero ainda quedaba xente no ámbito da familia, incluso fora do ámbito da familia, que me podía dar información. E, efectivamente, bueno, conseguí bastante información por esa vía, conseguí tamén documentos e materiais moi interesantes, un álbum de fotografías, porque o meu avó tiña moi poquinhas fotos, un álbum de fotografías, uns sobriños por parte da súa muller, que tamén o feito de como conseguir reflicte tamén en boa medida ese problema que temos, non? Coa memoria e coa memoria de personaxes como Alejandro Viana, incluso dentro do ámbito familiar, non? Cando me di esa persoa, me di que ten un álbum de fotos, cando chamo para preguntar se teña información, documentos, cosas de Viana, me di, se teño un álbum de fotos, me deixas facer unhas copias das fotos, e me di, non, mira, vouche mandar o álbum de fotos, porque está aquí nun fallado, e isto aquí non me interesa a ninguén, que calquer día tiran con él. Se me encantaba, mandoume un álbum de fotos nunha xoia, 60 fotos máis ou menos dos anos 10, 20, 30 hasta o 52 que morreu Alejandro Viana. E, bueno, a partir desas fontes orais, tendo xa máis pistas, máis información, xa se empezou o traballo propiamente, digamos, de investigación en arquivos en España, en moitos lugares de España, en Bilbao, en Madrid, en Salamanca, en Galicia, por suposto, en Francia, en Portugal, en México. Empeza a aparecer moitísima información a nivel hemerográfico, pois, sobre todo 36 para atrás, pois, espectacular, é dicir, unha cantidad, un rastro documental inmenso, Faro de Vigo, El Pueblo Gallego, todo ese tipo de xornais, bibliografía, moitos libros tamén, anteriores ao 36, e logo, posteriores ao 36, algo que tamén é chamativo, que son os libros de memorias ou de autobiografías de exiliados, que moitos deles, digamos, anónimos, ademais dos moi coñecidos, que ao chegar a América pues, decidían escribir as súas vivencias en forma de autobiografías ou de memorias, e onde atopaba moita información relacionada con Viana, porque coñeceran a Viana, trataran con él, saíran de Francia grazas a él, e entón pues, facían referencia a eses encontros, a esas vivencias que tiveran
comuns con Alejandro Viana, non? Bueno, de feito, ese tipo de fontes, os que leades o libro vos daredes conta que ainda que aquí está moi resumido con respecto a toda a investigación, as fontes son moi variadas e teñen unha procedencia de información variadísima. As fontes que, en concreto a bibliografía de exiliados das súas memorias, permitiu poñer luz en momentos que eran escuros. Nese puzzle había momentos que faltaban pezas. Ao final, efectivamente, podo dicir que teño a sensación de ter completo o puzzle. Non hai ningún lugar onde, digamos, aquí falta algo, non sabemos que pasou entre este momento e este momento, que non temos unha explicación a isto. Todo, en principio, ten explicación coherente. Só quer dicir que pode haber máis información, máis cousas novas que siguen, de feito, aparecendo. E, como digo, hai unha pasaxe donde eu consigo reconstruir o que vive en Burdeos no momento que escapa de París, porque están os nazis a punto de entrar na capital francesa e se desplaza rapidamente a Burdeos. E o que pasa en Burdeos sei non porque o presidente do Banco Exterior de España, Ramón López Barrantes, escribe unhas memorias, un libro donde conta que chegar a Burdeos, vai ás oficinas do servizo que dirixía Viana, se encontra con él e conta todo o que fala con él. O que Viana lle di, incluso o reproduce en primeira persoa, é dicir, Alejandro Viana falando e dicíndolle o que deben facer, o como lles vai axudar, o que él pensa da situación, incluso fala do que está sentindo, incluso desde o punto de vista de emocións persoais. Bueno, pues, ao final, collendo un pouco daqui, un pouco de alá, foise reconstruindo todo o que ten que ver coa vida de Alejandro Viana. Bueno, unha vez, depois de 10 anos, máis ou menos, de investigación, había que todo ese material darlle forma, había que redactar a súa vida, non? Escribir a súa biografía desde o ano 1877 ata o ano 1952, porque o material era inmenso. Empezou a darlle forma de traballo de investigación, é un traballo a día de hoxe pois moi extenso, ao cambio, digamos, este é un libro de 260 páxinas, se publicara outra investigación tal como está, serían 1.600, 1.700 páxinas, non? Con este formato. E, claro, a primeira satisfacción foi recuperar a vida del, ese formato de investigación, que o meu avó, que viviu hasta os 101 anos con moita lucidez, pudera escoitar toda a vida do seu querido tío, porque pouco sabía de todo o que eu descubrira. E a partir dese momento, pues, digamos, viña o seguinte reto, o seguinte paso, que era publicar, dalo a coñecer, non? Que non quedara simplemente no ámbito familiar. Era evidente que había que dalo a coñecer, primeiro a través de algúns artigos, de algúnas revistas, de algúnas publicacións relacionadas con cuestións de historia, pero o importante era publicar un libro. E para facelo, había que facer fronte a dous retos, non? Primeiro, resumilo, porque claro, publicar un libro de 1.600 páxinas, ou de 200 ou de 500, para que ao final sexa un libro que che compran os amigos, que o colocan nunha estantería e aí se queda, evidentemente iso a mí non me serviría absolutamente de nada. Entón había que resumilo drásticamente, non? E o segundo reto era tamén darlle outro estilo, porque o que teño redactado teña un estilo moi académico, digamos, con moitísimas notas a pé de páxina para citar todas as fontes de onde saía todo o que eu afirmaba nese traballo de investigación e que para un libro, pues, dificultaría moito a súa lectura, non? Bueno, primeiro resumilo, eu xa teño un problema que me costa resumir, espero que hoxe non dé moito exemplo, pero o problema de resumir era, digamos, o sufrimento que che causa recortar toda a información de vida, unha vida que acabas de rescatar, non? Incluso dicir que é o que debes recortar, non? Porque todo che parece importante. Cada vez que recortas algo, estás privando a xente que poda interesarlle a historia de Alejandro Viana de saber isto e aquilo, non? Entón, bueno, era un pouco complicado, aínda así se conseguiu desde o punto de vista cuantitativo, porque o libro ten 260 páxinas, hai xente que o leo de corrido en poucas horas, aquí temos un exemplo, e bueno, ese resumo e digamos, ese sacrificio de información compensámolo pola vía de facer agora, en paralelo coa publicación do libro, unha páxina web donde hai moitos materiais, moita información e donde en breve vai estar ese traballo de investigación completo para que lle interese profundizar máis na vida de Alejandro Viana ou para investigadores que, como no meu caso, nos interesa especialmente acceder aos traballos de investigación completos onde poden aparecer datos que nos interesan para a nosa investigación, non? E o segundo reto, que era darlle unha redacción, digamos, máis amena, máis asequible,
que é difícil, porque normalmente este tipo de libros de ensayos ou de biografías casi inevitablemente suelen ser densos, lentos, para xente que te interese moito esta temática. Bueno, dille moitas voltas porque eu digamos, de cualidades literarias cero, non? Os abogados son desconocidos. Claro, eu por profesión me dedico a facer son demandas e logo por actividade política notas de prensa. Fora disso, claro, escribir un libro para que fora atractivo e interesante, me parecía un reto inasumible, non? Mais alá de cambiar algunhas expresións, algo de vocabulario. Pero un día decateime, cando estaba dándolle voltas como podía escribir isto, expresar isto, que debía cambiar, deime conta de que en realidade o traballo era moito máis doado que a mí me parecía e consistía en que eu falara o menos posible e que falasen os protagonistas utilizando os materiais que tiña, porque teño uns materiais valiosísimos para dar de forma de libro, non? Entre outros motivos porque a xente daquela escribía dunha forma moi diferente a como escribimos hoxe en día, non? Escribían con ese cuidado, non? Cuidaban moito o vocabulario, escribían casi con un estilo literario, non? Con un punto de solemnidade e, como digo, cuidando moito o vocabulario con un tipo de expresións que xa en si mesmas teñen dá esa sensación, non? De estar lendo unha novela, unha obra literaria. Entón, bueno, aquí o que hai que facer é organizar os materiais, tampouco poñer literalmente grandes tochos de información, ir ao que é máis importante, imprescindible, e ir casando todos eses materiais, irlos organizando con unha liña argumental coherente e que lle den un certo dinamismo. Claro, hai tanta correspondencia de outras persoas que contactan con el, os propios libros eses que falaba de exiliados, de memorias, tamén están redactados un pouco nese estilo, os propios incluso os documentos, os documentos dos servizos franquistas, os telegramas, todo ese tipo de material, ao final o que fai é que o libro, non tanto por mérito meu, sino por lo que acabo de decir, por mérito dos materiais, sexa un libro que ten bastante ritmo, non? E que hai momentos que incluso a xente que me di que efectivamente dá a sensación de que é como unha novela, hai como se hubiera diálogos, non? Entre personaxes, entre protagonistas de toda a historia que aí se conta, non? Bueno, conseguido esas dúas cuestións, faltaba publicalo, tive a sorte de que Belagua Edicións apostara polo libro, pola súa publicación, ademais con entusiasmo, con tanto entusiasmo como a min, está aí Edurne, a directora da editorial, que realmente é moi meritorio primeiro ter unha editorial e máis nestes tempos e apostar máis por libros destas características, non? Bueno, dicía que fixemos ao mesmo tempo unha páxina web onde está disponible todo este material e toda esta información. Eu, para simplemente ilustrar rapidamente o que acabo de comentar, traigo aquí esta presentación. Bueno, esta carta sirve para comentar, bueno, un pouquinho, algunha por aquí diante, mellor, se acaso se pode apagar unha luz así por aquí para que se vexa un pouquinho a miña pantalla. Pero bueno, dicía antes Xosé Manuel Pereiro que foron 10 anos ou 20 anos. Bueno, o traballo de investigación non é que acabara en 2010, 10 anos despois de empezar. O traballo de investigación sigue aberto e creo que non se vai acabar nunca, non? Porque siguen aparecendo cousas. E siguen aparecendo cousas porque, afortunadamente, para as persoas que investigan, como no meu caso, pois todos os avances tecnolóxicos que se teñen producido nos últimos tempos facilitan moito iso, non? Antes, cando tiñas que buscar información, primeiro tiñas que ter unhas pistas claras e tiñas que ir aos arquivos onde sabías que podía haber ese tipo de documentación, mirar os índices, buscar nos fondos deses arquivos, xa con unha idea máis ou menos predefinida, non? Hoxe en día se está avanzando moitísimo na digitalización de arquivos públicos e privados, de toda a documentación que hai, e cos sistemas de búsqueda en internet ou nos propios arquivos é moito máis doado atopar cousas, incluso buscando a cegas, non? E de feito eu nos últimos anos con frecuencia me siguen aparecendo cousas novas que aparecen porque se suben, non, a rede. Este é un caso, por exemplo, hai uns anos facendo búsquedas que fago periódicamente de Alejandro Viana, de repente me aparecen 30 cartas a Bernardino Machado, que fora presidente da República Portuguesa, que se exiliou a Galicia coa ditadura de Salazar, que vivía na Guarda e que me permitiron descubrir que Alejandro Viana era o anfitrión deste home en Galicia, que axudaba aos exiliados portugueses pagándolles o seu aloxamento en diferentes pensións no sur do país, que hai algo que eu non tiña ni a máis mínima idea. A mí nunca se me ocurriría ter ido a Fundación Mario Soares, o arquivo Bernardino Machado, que onde estaban estes documentos, a buscar nada. E apareceume precisamente, casualmente,
dese xeito. Ainda estas semanas me apareceron novas cartas con Giral, con outros personaxes, porque se van digitalizando, non? Ou teses doutorais que moitas veces que nunca se publicaban, que quedaban aí nos fondos da universidade, hoxe en día teses doutorais que están colgadas en internet e que de repente che aparecen referencias a Alejandro Viana donde citan cal é a fonte e descubres que en Bos Aires, nas sociedades galegas de Bos Aires, hai moitísima correspondencia de Alejandro Viana, cando non sabía ni que había ali arquivos con ese tipo de documentación, e o descubro por unha tese doutoral hai poucos meses, non? Pois decía que o puzzle está completo, pero non quer dicir que non se poda agrandar, non hai ningún punto escuro, por decirlo así, pero sí que hai moita información que xurde no día a día, non? Bueno, esta é unha carta, como digo, a Bernardino Machado, esta outra tamén. Ele tiña moita relación con Portugal, agora comentaremos por qué. Unha carta a Alexandre Bóveda, na Segunda República. Ele estaba continuamente na prensa, sobre todo antes do 36, lóxicamente, en toda a súa época en Vigo, cando estaba en política. Esa relación con Portugal, pois como vedes aquí, o leva a organizar un partido benéfico entre o Celta e o Porto para recaudar cartos para un sanatorio en Portugal, o que dá tamén mostra do que era o seu altruismo, a súa generosidade, a súa humanidade, xa antes de ter a posibilidade de facelo en favor dos refugiados. Isto é unha entrevista en El Pueblo Gallego, no ano 33, cando se presenta como candidato a deputado, ainda que non se ha escollido, a Frente Popular, bueno, nese caso por Izquierda Republicana. Unha carta, por exemplo, ao presidente das Cortes, a Martínez Barrio. Bueno, aquí hai cuestións que teñen que ver máis coa miña zona, Pontareas. Amado Garra foi un agrarista moi importante do movimento agrario que de Pontareas, que si ten o seu recoñecemento. Aquí temos, por exemplo, tamén un documento interesante que é a ficha, digamos, de tutela de Alejandro Viana respecto a dous fillos de un sobrinho del que morre durante a guerra, era médico e se alistou no exército republicano e aos poucos meses morreu en combate. Isto é unha ficha modelo do SERE, para recabar datos dos refugiados. O SERE é o Servicio de Evacuación dos Republicanos Españois que el dirixe. Esta é unha ficha de filiación, xa, de un refugiado concreto, como estas había miles e miles de fichas que están en arquivos, asinada por él como director dese servizo. Isto é unha das tamén centos ou miles de cartas que hai del como director do Servicio de Evacuación dos Republicanos Españois en París. Estas son unhas declaracións que el fai en París, unha ronda de prensa con xornalistas, cando o servizo que dirixe é obxecto dunha intervención policial, da apertura dunha causa judicial, unha investigación judicial. Bueno, se crea toda unha polémica, ten que sair para defender, digamos, diplomáticamente o goberno francés e restarlle importancia a esa intervención. Isto é unha postal del dende Burdeos, cando xa está escapando dos alemáns, a súa irmán en Pontareas, que leva o cuño da censura militar, que por tanto permitía que os franquistas souberan onde estaba, e iso que pode explicar cuestións que logo acontecen. Esta é unha carta del xa dende Marrocos, na esa odisea que comentaba antes Xosé Manuel, cando está intentando chegar a América, e cando están, digamos, varados, neste caso en Casablanca, unha carta que manda o embaixador ex-embaixador da República en Londres, Pablo Azcárate, pedindolle axuda, como facer para intentar fletar un barco que poda sacalos de Marrocos, despois xa de moitos meses por África, con moitas vicisitudes. Isto é unha ficha de inmigración da súa muller, que chega no ano 47 a México, 11 anos despois de separarse pola Guerra Civil. Esta é a ficha del, como asilado político, cando entra no ano 41 en México. E estas son fotografías, algunhas das fotografías que recabei, especialmente nese álbum de fotos, pero tamén no arquivo Pacheco en Vigo e en outros ámbitos familiares. Aí xa podedes facer unha idea de que era unha persoa apiñeirada, acomodada, digamos, no primeiro terzo do século XX, monta de balneario, que era moi habitual nos balnearios, lógicamente. Aquí tedes tamén fotos, bueno, para os que teñen relación con Vigo, este señor que sale ali con el na foto da esquerda é o Dr. Corval, que en Vigo ten unha rúa, a rúa Dr. Corval, Cesario Corval, coñecido como médico dos pobres, que era íntimo amigo del, teño moitas fotos na que están os dos en compañía. Esta é unha foto do Círculo Mercantil, a directiva do Círculo Mercantil de Vigo e da Coruña, o encontro das dúas directivas, onde está tamén Viana. Esta é a corporación que presidía Gregorio Espino, entre o ano 23 e o 26, onde está Alejandro Viana, era o tenente alcalde. Isto é un acto oficial tamén nesa época. Isto é unha imaxe en Portugal, como decíamos antes, tiña moita relación con Portugal, facía moita vida con Portugal por razóns de negocios tamén, por razóns políticas.
unha foto en Mallorca con Amado Garra, o agrarista, que é o que está no centro. Bueno, o feito de agora ter estas fotos e publicitalas tamén pode axudar a identificar persoas que non sei quenes son. Ese señor da esquerda non teño nin idea quen é, intentei indagar, a ver, pero bueno, a ver si publicándoas pues, permite tamén identificar a personaxes, non? E achegar incluso este material a outras persoas que están investigando sobre outros personaxes que mellor descubren que aquí teñen imaxes de interese, non? Bueno, isto é unha orda da Fronte Popular, dos deputados da Fronte Popular do ano 36, cando aí sí, aí xa é diputado. A esquerda no recado están os deputados galegos, aquí ampliado, podes ver Alejandro Viana abaixo, arriba a dereita, bueno, inconfundible Castelao, que está a esquerda de Castelao é Osorio Tafal, que foi alcalde de Pontevedra, era íntimo amigo de Alejandro Viana. A esquerda de Viana está Suárez Picayo, con que tamén comparte moitísimas vicitudes durante a Guerra Civil. Bueno, como vedes, Viana tiña relación, e ainda sairán máis nomes, con moitísimas persoas que son supercoñecidas, Alexandre Bóveda, todos estes deputados, etc. non? Bueno, isto pode fazer unha idea que antes do 36 si era un personaxe moi relevante en Vigo, non? Isto é un libro do ano 30, se chama Tratado de Viguismo, sobre a historia recente de Vigo, onde sale unha semblanza del, do autor do libro, como un persoeiro moi destacado da vida viguesa, non? E isto son fotografías xa del no exilio, coa súa dona aí no medio, e estos son uns pantallazos da páxina web, unha páxina modesta pero moi práctica e útil para do que se trata, non? Para a finalidade que ten, donde pues, se pode acceder a información biográfica de 1877 ata o seu falecemento. A galería de fotos está toda a información de fotografías, o arquivo documental tamén, onde iremos subindo documentos digitalizados, etc. non? Bueno, o libro realmente o libro comeza no ano 36. Faise unha pequena semblanza de quen era Alejandro Viana cando se produce o golpe de Estado, para que o lector tamén contextualice e saiba quen é o personaxe, non? Pero ten en conta que Alejandro Viana no ano 36 xa ten casi 60 anos, o sea, non é un rapaz, xa ten toda unha vida detrás, toda unha trayectoria, todo un percorrido, e é interesante, para os que vayáis a ler o libro, ter seguramente algo máis de información, ainda que aí, xa digo, de forma resumida, algo se aborda, de quen era Alejandro Viana. Ele nace en 1877 en Pontareas, unha familia moi humilde, por iso no vídeo mirabas que se fala dun home feito a si mesmo, era unha familia de poucos recursos, pero, como decía mo avó, hai cosas que evidentemente sí quedaron na memoria familiar, non? Porque mo avó tiña moito trato, incluso viviu durante moitos anos coa nai de Alejandro Viana, que era a súa avoa, e se comentaba que o rapaz xa de neno se notaba que tiña aptitudes, non? Tiña capacidade, o rapaz valía. Entón, daquela que facían, ainda que non tiña estudos, parece que pasou polo seminario, non o temos tampouco contrastado de todo, ainda que si había esa información na familia. Con 14 anos mandano para Vigo para traballar nos negocios dunhas familias moi adiñeiradas de Pontareas que estaban afincadas en Vigo, os Arbones, os Garra, Castellanzuelo, e traballa ali de dependente e empeza a coller unha certa formación no círculo mercantil, grazas aos ecos de sociedade, non? Que naquela época contaban cuestións que hoxe día serían impensables, pois sabemos, non? Desa actividade, como aprender francés, que logo lle serviría de moito na súa vida, e entón empeza xa a destacar. Ao pouco tempo xa o poñen de xerente dunha empresa da que logo acaba sendo en poucos anos un dos tres socios, dunha empresa que vai a marcar en boa medida a súa situación económica e que lle vai a reportar unha gran fortuna, que era unha empresa moi curiosa, eu conto por unha anécdota pero interesante, que era unha empresa que se dedicaba a comercialización e exportación de ovos, e tiñan, digamos, o monopolio da recollida de ovos en todo o que era a provincia de Pontevedra e todo o norte de Portugal ata Matosiños, con delegacións, almacéns espallados por todo o territorio. E, para que vos fagades unha idea, en teses doutorais sobre as exportacións do Porto de Vigo nos anos 10 e nos anos 20, despois das conservas e pouco máis, o maior volumen de exportación era de ovos. Pero claro, a diferencia de que conserveiras había moitas, pero empresas de ovos había deles, logo outra en Vila García nada máis. E claro, iso que explica que efectivamente digamos, conseguiu co tempo unha gran fortuna, porque logo ademais avanzou en outras actividades empresarias. El, na primeira década do século XX, casa con Josefina de outras Fábregas, que os seus apelidos, como podedes imaginar, descendente de unhas familias cataláns que viñeran para Galicia nos tempos da salgadura e que non estaban na conserva. El se introduce aí xa definitivamente, digamos, na burguesía viguesa, a burguesía industrial daquela época. Faise tamén conserveiro, con a familia da súa muller, é de feito directivo da Asociación de Conserveiros da Ría de Vigo, se converte en representante dos exportadores do Porto de Vigo, é promotor do Estadio de Balaídos, un dos promotores do Estadio de Balaídos, acaba sendo presidente
de Tranvías Eléctricos de Vigo, que era unha das empresas máis potentes da cidade, xa isto nos anos 30. Bueno, era emprendedor, tiña moitísimos negocios, moitísima actividade empresarial económica que lle reportou, como digo, unha gran fortuna. El non tivo fillos, non tivo descendencia coa súa muller, pero tamén como mostra dese altruismo, desa generosidade, é interesante comentar que acolleu a 6 sobriños que quedaron desamparados cando a súa nai, que era irmán de Alejandro Viana, morre. Eses 6 nenos, que non tiñan prácticamente ni 10 ou 12 anos de idade, bueno, o pai os deixa así un pouco de lado e aparecen todos, os acordamos, o avó, aparecen todos descalzos en Pontareas, e Alejandro Viana se encarga de collelos, os leva para Vigo e os cría como se fora os seus fillos. 6, foron 2003, así de golpe. E efectivamente hai moitas fotos neses álbuns onde salen os nenos, nas comunións, etc., e esa formación. Bueno, el no ámbito social, en todo o primeiro terzo do século XX, tamén un persoeiro moi relevante da vida viguesa, é fundador do Ateneo, é cofundador del Pueblo Gallego, con Portela Valladares e 6 ou 7 persoas máis de Vigo, un dos principais xornais do primeiro terzo do século XX en Galicia, é o seu primeiro conselleiro delegado. Bueno, está metido en moitísimas iniciativas. O Círculo Mercantil acaba sendo presidente do Círculo Mercantil de Vigo, que era toda unha institución na cidade nesa época. Ele é unha persoa que ten relación con familias como os Curbera, os Masó, etc., estes nomes e apelidos de rancia abolengo, nos que ele tamén está introducido, pero que non tiña evidentemente esa procedencia social. No ámbito político, xa tamén dende primeiras décadas do século XX, se implica nos movimentos republicanos. Como dixen antes, é teniente alcalde no goberno de Gregorio Espino. Realmente ele é o motor dese goberno, na prensa está todos os días aí pulando pola acción do goberno, nos líos coa oposición. Xa nos anos 30 se converte en presidente de Izquierda Republicana, o partido que funda Manuel Azaña, presidente provincial na provincia de Pontevedra. Ele aí participa en moitísimos actos cos galeguistas, intervindo incluso en actos presididos con Otero Pedrallo, con Castelao, con Valentín Paz Andrade, e formaba parte tamén deses círculos de persoeiros que, como digo, eran moi coñecidos e que se cadra, nos fan aínda reflexionar máis respecto ao que dicía antes Severino, como non se sabía nada deste home, aínda que non fora máis que saber o nome e o apelido sin ter máis información, pero polo menos iso, non? Bueno, nos anos 30 acaba sendo deputado, cando no 36 se presenta pola Fronte Popular como candidato a deputado, e chegamos entón desta maneira ao ano 36 e vemos que Viana xa é un persoeiro moi relevante, xa ten unha trayectoria vital onde xa, digamos, o foi todo na súa cidade, no ámbito político, social e empresarial, e accede á condición de deputado. E ademais, el mesmo explica en algunhas entrevistas na mentalidade que había daquela en moitas das persoas que se metían en política, sobre todo persoas con esta trayectoria e xa con esta idade e esta madurez, que era algo como honorífico, non? Era como algo, como o culmen desa trayectoria xa exitosa, e donde dan o paso de implicarse esa política como unha maneira, entre outras cousas, de devolverlle á sociedade o que eles ven que a sociedade lles deu a eles, non? A súa actividade económica, como procede de unha familia moi humilde, chega onde chega, teñen esa percepción, non? De que teñen tamén que devolverlle parte de todo iso á sociedade. Xente que, aínda sendo, digamos, persoas adiñeiradas, teñen unha mentalidade progresista da economía, da sociedade, unha preocupación moi intensa polas persoas, as clases máis desfavorecidas, e iso o plasma e di que para el acta de deputado é como un símbolo sagrado, non? E que vai exercer con ética, con principios, con tal. Bueno, chegamos ao 28 de xuño, que é cando se celebra o referéndum do Estatuto de Autonomía en Galicia, e aí onde empeza a historia que se conta no libro. El ven a Vigo para votar nese referendo, e o día seguinte volve para Madrid, entre outras cosas, para entregar ese Estatuto de Autonomía ao presidente da República, Manuel Azaña, e ao presidente das Cortes, que era unha das imaxes que se miraba ao principio no vídeo, cando salían así moitas persoas todas de pé, con un no medio, que tamén estaba Castelao. Aí estaban os presidentes de diputacións, moitos alcaldes de moitas cidades galegas, moitos deputados, como o propio Alejandro Viana, e esa foto do día 17 de xullo, na véspera, na tarde, da véspera do golpe de Estado, non? Entón, é interesante que os que vayan a ler o libro se poñan de unha maneira un pouco na pel do protagonista e podan fazer a seguinte reflexión, non? Cando el vai o 28 de xuño a Vigo,
Claro, o último que podía imaginarse, o último que podía pensar é que nunca máis iba a volver a súa casa, non? Que nunca máis iba a volver a súa cidade de adopción, o seu pobo natal, Pontareas, que nunca máis iba a poder ver de novo a moitos familiares, que iba a estar 11 anos separado da súa muller, que nunca máis iba a ver a moitos dos seus amigos do ámbito empresarial, do ámbito social, do ámbito político, que moitos deles nas semanas seguintes serían asasinados, incluso algúns dos seus sobrinhos, un dos seus sobrinhos acollido e torturado e asesinado en Pontareas, outro, como dixen antes, se alistou, o exército, era médico, veixa os seus fillos que xa eran orfos de nai, cos seus avós, se alista o exército republicano e os 2 meses morre en combate en Toledo. Entón, imaginemos todo o impacto, non? O drama que pode supoñer iso, e temos que engadir ademais a componente de incertidumbre, porque non agora sabemos todo o que pasou e como acabou a historia, non? Pero poñamos na situación de que empeza toda unha vivencia que vai desde o 36 ata o 41, que chega a México, onde xa pode ter unha certeza, onde non se sabe que vai pasar o día seguinte. Primeiro durante a guerra, despois durante o exilio, despois cando os alemáns ocupan Francia, despois cando vas en barco intentando chegar e con múltiples dificultades, non? Bueno, durante a guerra civil está sempre aí o pé do cañón, ao lado do goberno, vai a todas as sesións de cortes que se celebran, incluso o nomea conselleiro do Banco de Crédito Industrial, que era un banco público do goberno da República, participa incluso nas últimas sesións de cortes, que é a máis, digamos, máis dramática, a de Figueres, nos sotos do Castelo, de noite, a medianoite, xa baixo bombardeos, onde só hai 60 deputados de casi 500 que tiñan as cortes, xa só quedaban 60 deputados no territorio español, xa os demais ou morreran ou xa se exiliaran e fuxiran. Permanece aí un dos 4 galegos que están nesa sesión. Nos días seguintes todo se ven abaixo, se desmorona todo, medio millón de persoas cruzan os Pirineos, el tamén, entre eles, e a partir de aí, bueno, se produce todo o drama dos refugiados que son internados en campos de refugiados, campos de concentración, como se chamaban en aquel momento, nas praias, a dispersión de todas as mulleres, dos nenos, dos vellos, por todo o país. E Viana, que cruza, bueno, él realmente podía nese momento, que a guerra estar prácticamente rematada, está perdida, podía, sin ningún problema, marcharse para México, xa tiña ali tamén 2 sobrinhos. Él tiña un patrimonio, porque evidentemente tiña patrimonio en Portugal, sabía mover os capitais, porque levaba toda a vida dedicado a iso, a exportación de todo tipo de produtos, e por lo tanto podía marcharse, pero decide quedarse en Francia nesa situación, e o goberno de Negrín organiza un servicio, que é o Servicio de Educación de Republicanos Españois, e poñen a Viana ao frente dunha sección que se chama a sección de emigración, que é a que se vai encargar en concreto de organizar expedicións colectivas en barcos para empezar a sacar os máximos refugiados posibles de Francia rumbo a América. Ese organismo tamén vai facer moitas outras actividades de alimentación, roupas, asistencia sanitaria, atención aos mutilados, atención aos nenos e nenas, orfos, moitos deles, todo unha actividade humanitaria, un despregue de actividade humanitaria impresionante, non? El se pon ao frente diso e durante o ano 39 organiza fletes moi coñecidos de barcos como o Ipanema, o Sinaya, o Méxique, o Winnipeg. No caso do Winnipeg, que é un barco que vai a Chile, Viana está no porto de Burdeos, codo con Pablo Neruda, que é o cónsul de Chile, para fletar e organizar ese embarque, esa expedición. Outro personaxe máis do que se rodea o que coincide na súa vida. E durante todos eses meses, como digo, se fletan barcos que sacan a miles e miles de refugiados, tamén se pagan pasaxes en líneas regulares a moitos deles. El, a finais dese ano, se convirte tamén no representante en Francia de organizacións sociais galegas de América, de Estados Unidos, as Sociedades Hispanas Confederadas, de Argentina, a Federación de Sociedades Galegas de Argentina, que recurren a él, porque está ao frente tamén do SERE, e o teñen como referente, para que intente localizar a persoas que son familiares ou amigos de xente que vive neses países, para intentar localizalos e facilitarles a saída. Esas organizacións sociais lle mandan os recursos económicos, lle mandan os cartos, e Viana se encarga de organizar de todos, os visados, os permisos de residencia, as pasaxes do barco, etc., para que salgan en barcos de línea regular, non das especies colectivas, non? Bueno, todo ese papel humanitario continúa ata finais do ano 39, cando Osorio Tafal, que era o director xeral, ainda que tiña un papel máis institucional e non operativo, marcha xa tamén para Estados Unidos, logo para México,
e nomean a Alejandro Viana xa como director xeral de todo o servicio. E ademais coincide xusto que cando asumes a responsabilidade as cousas empezan a complicar. Estamos xa na Guerra Mundial e os franceses que ata ese momento viñeran tolerando esta actividade, digamos, paralegal, porque non era unha actividade legal como tal, empezan xa a poñer problemas. Hai intervencións policiais, se incautan de documentación, se incautan de cartos en efectivo que teñen esas oficinas, empezan xa unha investigación judicial para saber de onde proceden eses fondos. Francia tiña un acordo con o goberno franquista, o que tiña recoñecido, obviamente, o goberno da República actuaba dunha forma, digamos, paralegal, con unha certa protección, un amparo dos mexicanos e unha tolerancia dos franceses, pero hai xa unha presión moi grande para dificultar toda esa actividade. El continúa ainda así sorteando as dificultades, achegando subsidios aos refugiados, alugando ainda castelos, locais para seguir albergando a mutilados, a nenos e nenas en albergues infantís, etc. Pero, bueno, se mantén a actividade malamente como se pode, ata que xa as cousas se complican definitivamente. Maio do ano 40, os alemáns invaden Francia, e en xuño xa están chegando a París. Nese momento, Alejandro Viana, que ainda está organizando outro embarque colectivo, outra expedición colectiva, ten que fuxir rapidamente a Burdeos, como parte da poboación parisina e de todos os republicanos, obviamente, que xa sabían que corrían serio risco, porque xa os franquistas, que xa estaban actuando, os servizos secretos, investigando, e iso se reproduce no libro, muchísimos informes da actividade do SERE, xa van ter, evidentemente, a complicidade necesaria dos alemáns, incluso dos propios franceses, non? Por tanto, a cosa se empeza a poñer moi preocupante, se marchan para Burdeos, en Burdeos ainda é capaz de organizar un último embarque colectivo, o Cuba, que leva a 500 refugiados, donde marchan os poucos traballadores que ainda quedaban deste servizo que xa estaba na práctica disolto. Ele está allí na oficina atendendo aos refugiados, dándolle as pasaxes, os visados a este señor que era presidente do Banco Exterior de Crédito tamén, que consigue o embarque, os visados en 24 horas, aloxamento, e neses mesmos días os principais dirixentes da República que ainda estaban en Francia, empezando por presidente da República, Juan Negrín, presidente do goberno, chegan tamén a Burdeos e tamén organizan a súa propia evacuación e se marchan, incluso con identidade falsa, nunha cosa moi rocambolesca, nun barco grego, nas adegas, escondidos, se marchan para Inglaterra. E Alejandro Viana non se marcha nin no Cuba, nin con estes dirixentes, que eran evidentemente incluso amigos del, Casares Quiroga, que tamén está en esa comitiva, e se quedan en Burdeos. A verdade é que ao principio non entendía moi ben por que se quedara ali, non? Porque era evidente que non se podía facer xa nada. Burdeos estaba baixo bombardeos dos nazis, a situación era xa calamitosa, non? Xa se sabía que iba a haber armisticio, que Alemania iba a ocupar xa entón Francia, e, afortunadamente, tempo despois descubro, porque se publica un libro con toda a correspondencia do embaixador de México en Francia, e nesa correspondencia aparecen varias cartas de Alejandro Viana, e nunha delas, el lle conta ao embaixador que decidiu quedarse en Burdeos porque consideraba que a súa obriga era continuar axudando os refugiados que todavía quedaban en Francia. É dicir, aplicando aquela máxima de que o capitán é o último en abandonar o barco, que podía ter abandonado, que ninguén lle reprocharía absolutamente nada, non? Pois decide quedarse sabendo que pouco vai poder seguramente facer e que ademais pode poñer en serio risco a súa propia vida. Efectivamente é así, porque nos días seguintes empezan xa os secuestros moi coñecidos, como de Compáis, o presidente da Generalitat, secuestros como o de Fernández Vega, un amigo del de Pontareas, que era médico, que fora gobernador civil en Málaga, que o secuestran, o mandan para España e os 2 anos o fusilan. E el tamén é víctima dun intento de secuestro, pero afortunadamente recibe unha confidencia, se esconden esa noite, os que vivían con él nese piso, se esconden en diferentes hotéis e eluden ese secuestro, a pesar de que a unha compañeira de piso sí que a encarcelan os da Gestapo e da Falange, que son os que fan esa redada. Eso está documentado porque el mesmo o conta, e esa persoa tamén que é encarcelada tamén o conta en correspondencia posterior, donde explican o que pasou, non? Bueno, se esconde e a partir de ten que iniciar unha fuxida, cruza Francia de oeste a leste, 500 kilómetros, a pé, autostop, como malamente poden, hasta que se refuxian preto da fronteira con Suiza e ali quedan agardando a ver que o que pasa. E o que pasa é que despois de bastantes meses e contactando con Portela Valladares, cos mexicanos que están intentando dar unha certa protección a todos os republicanos, pois consiguen un barco, consiguen
que ser incluídos nunha expedición dun barco onde van sobre todo xudeos e persoas de outras nacionalidades que están escapando dos nazis, non? Embarcan e o que tiña que ser unha viaxe de 15 días para chegar a Buenos Aires se acaba convertindo nunha odisea de case un ano por África, por diferentes problemas, non poden cruzar o Atlántico e se miran ademais abocados a vivir durante 5 meses dentro do barco no porto de Dakar, en Senegal, con todo o que iso implica, non? E aí, por certo, ten a oportunidade, curiosamente, ao final sí que para algo serviu que se quedara, ten a oportunidade de volver a axudar aos refugiados, de caso, os refugiados que acompañan nesa expedición, porque consigue, e a veces, isto sí que son puntos escuros, de como facían isto, non? Naqueles tempos, consigue, a través de Juan Negrín e de Portela Valladares, consigue 100.000 francos que reparte entre toda a pasaxe para que podan subsistir durante ese período de tempo que están ali agardando a ver se poden continuar a súa viaxe, non? E finalmente os devolven a Marrocos, en Marrocos se meten nun campo de concentración durante varios días, hasta que finalmente consiguen sair, e a partir de aí volven a estar uns meses de impás coa preocupación de que poden ser devoltos a España e agardando ver como poden embarcar para chegar a México. Depois consiguen finalmente subirse tamén a un barco fretado por unha organización xudea dende Lisboa, nesa intervención que ti comentabas antes, onde consigue que incluso algúns que iban a quedar en terra finalmente podan subir, e finalmente chega a México en novembro do ano 41 depois de toda esta serie. Unha vida de película, claro, dito hoxe, podemos incluso considerar así, pero non deixou de ser todo un drama, unha tragedia, vivir durante todos esos anos desa maneira, pero vivir desa maneira porque así o decidiu, porque non tiña por que facer tal sacrificio ni poñerse en risco, non? Bueno, a publicación do libro eu creo que sirve máis alá de recuperar a figura de Alejandro Viana e de facer xustiza con el. Eu creo que sirve por un lado para poñer de manifesto a anomalía democrática ou anomalía do Estado español a hora de pasar da ditadura á democracia, non? E que ainda pervive a día de hoxe. Eu creo que o dicía antes perfectamente Severino, non? Como é posible que unha historia, unha persoa como Alejandro Viana, con esta trayectoria, tanto antes do 36, pero sobre todo con despois do 36, non se sabe absolutamente nada, pero cando digo non se saiba absolutamente nada, me refiro incluso entre as persoas que lles interesa isto, xente que ten xa un certo coñecemento nesta materia e que non se sabía prácticamente nada, ou absolutamente nada, non? Efectivamente, unha anomalía, igual que unha anomalía que 50 anos despois, cando se fala da memoria histórica recuperada, ainda se siga polemizando, non? E haxa polémica sobre se debe facer, non se debe facer, que se a lei de memoria histórica, etcétera, etcétera, non? É un acto de xustiza, pero efectivamente non ten aínda, terá pronto, seguro, ningún tipo de recoñecemento. Antes comentaba Xosé Manuel o tema de Schindler, que efectivamente é así, pero é certo que non só desde o punto de vista comercial, sino desde o punto de vista, digamos, da percepción social, é unha forma rapidamente de ubicar, non? De que vai este personaxe, non? Que foi o que fixo, non? Ainda que sexa partindo dunha deformación da realidade que está, pois, moi interiorizada socialmente. Pero, bueno, un amigo historiador dicíanos hai pouco, dicíanos, bueno, é que non é correcto tampouco dicir que Alejandro Viana é o Schindler galego. En realidad debería que dicir que Schindler é o Alejandro Viana alemán, ainda que non fora máis que por razóns cronolóxicas, non? Porque xa desde o punto de vista comparativo, pois, sería outro cantar. Hai outros Schindlers, o Schindler portugués, Aristes de Sousa, o Schindler mexicano, Gilberto Bosques, con que ele ten moita relación, moi reconhecido nos seus países, porque fixeron tamén o traballo de axudar a evacuar, a sair a xudeos, pero que o facían dende o paraguas e a protección diplomática dos seus países, porque eran diplomáticos que estaban en Francia, e, bueno, era un certo risco, pero evidentemente non era a mesma situación que na que estaba Alejandro Viana e os que o acompañaban, porque isto evidentemente non é obra só de Alejandro Viana, había outros traballadores dese servicio, un deles de Pontareas, Pastor Candera, que moitas veces son tamén personaxes de historias increíbles, pero que quedan tamén opacadas, non? Por o personaxe central, non? Hai outra cuestión, e é que o libro permite a moita xente que incluso tamén tiña certa idea de todo isto, descubrir cousas descoñecidas sobre o exilio, porque moita xente pensa que unha vez que acabou a guerra, os que se exiliaron, pois se salvaron. Bueno, tiveron que sufrir, digamos, o trauma de ter que vivir noutro lugar e non volver nunca máis a súa terra, pero que foi un mal menor, e non é así. Hubo moita xente
que incluso sair para o exilio foi peor aínda, porque, bueno, na guerra foran sorteando como puderan a situación, pero cando se miran no exilio se miran confinados nunha praia con 90.000 refugiados, como a praia de Argelès, por exemplo, outras de 60.000, eran varios centos de miles de persoas repartidas en 4 ou 5 praias, ao principio sin teitos, sin nada, só con alambradas. Moitos morreron nesas praias, todo o que foi a dispersión. Hai moita xente que, incluso con certa formación, con certo coñecemento e interese por toda esta parte da nosa historia, que, sin embargo, descoñecían que o exilio non fora tan, digamos, tan suave como eles crían, non? E logo hai unha cuestión tamén que é moi relevante e é o papel do goberno republicano. E o di moi ben Negrín nun fragmento que está aí recollido, como un goberno derrotado que escapa a outro país con 500.000 persoas que fuxen detrás, nun país que xa, en canto cruzan, xa recoñecen a Franco, incluso antes de acabar a guerra, xa recoñecen a Franco, por tanto xa non hai nin diplomáticos recoñecidos da República en Francia, perde calquer tipo de recoñecemento oficial, de personalidade xurídica, son capaces de organizar un entramado, unha estructura da potencia do servicio de evacuación dos republicanos españois para intentar atender, para cumprir cunha obriga moral, que iso tamén é, desde o punto de vista ético, de destacar, non? É dicir, hai 500.000 persoas que cruzaron para aquí e non podemos deixalas tiradas porque cruzaron para aquí e escaparon porque estiveron loitando pola democracia e pola república, e hai que atendelas como sexa. Iso é o que lle move en boa medida a Alejandro Villanueva, o di moitas veces, non? Como ese fragmento que ti mesmo leías antes, non? Considera que é sagrado os máximos sacrificio para atender a toda esa xente, e montan todo un entramado con eses fondos que quitaran, ese famoso lo de Moscú e todo, que obsesionaba a Franco, e de aí tamén toda a presión, non? Ese ensañamento cando xa gañaron a guerra e siguen en Francia intentando detelos, extraditalos, secuestralos, consiguen manexar eses fondos sin personalidades xurídicas, sin contas bancarias propias, montando un trus con un suizo para poder manexar eses capitais, sustraéndose a acción da xustiza francesa para que todo ese dinero chegue aos refugiados e intentar axudar na medida posible e fletar todos eses barcos, que eran moitos millóns de francos nese momento, para poder facer todo ese tipo de traballo. É realmente increíble, e nunca eu, que levo moito tempo metido nisto, non teño visto nada escrito sobre isto, ni nada, e oficialmente que se recoñecera, non? Ese traballo do goberno da República, unha vez que vas a facer. Hoxe en día estamos vendo problemas de refugiados por todas partes, e non coñezo ningún conflito bélico onde unha situación semellante haxa un país ou un goberno que sexa capaz noutro país de encontrar estructuras. Ahora, que se trata de pagar a Turquía para que non veñan para aquí e cousas destas, non? Esa é a maneira de xestionar este tipo de problemas, non? E por último, outra cousa que tamén me deu moita satisfacción ver que este libro contribuiu a estimular a recuperación da memoria en persoas, en familias. Atopeime nas últimas semanas, nos últimos meses, desde que se publicou o libro, con xente bastante nova, ademais, que a raíz de ler o libro ou de darlle aos seus pais, de repente na familia xurde a información de que nós tivemos un tío avó meu, pasoulle isto, este tal, desapareceu, nunca soubemos del, e xente que entón, bueno, me veñan a comentar, e eu, pois, lles facilito malamente como podo ao acceso a certos arquivos onde é moi doado, se envía por internet, busca información e se sorprende cando de repente atopan en pares nos arquivos da represión do franquismo que hai documentos do seu parente, non? E se emociona porque non tiñan ni a máis mínima idea. Bueno, isto, e con isto remato xa, é, claro, a mostra desa anomalía, é dicir, que isto se saiba agora é froito dunha casualidade. E todo o que se leva feito en memoria histórica, de recuperación, restauración da verdade e da xustiza contra esta xente, foi sempre froito do voluntarismo de persoas que a título particular, organizacións sociais, fixeron, co seu tempo, cos seus recursos, prácticamente sin axuda ninguna, a veces incluso con moitas dificultades, e tamén moitas veces de casualidade, porque no meu caso xa non é só voluntarismo, foi casualidade, menos mal que o meu avó, pois bueno, guardou esa memoria, tiña iso, menos mal que viviu bastantes anos, porque cando eu falo con el xa tiña 90 e pico anos, pois menos mal que non morreu antes, e foi todo froito, e menos mal que un día, pois a mí se me ocurriu, e casei eses datos, porque me podían seguir pasando os anos, e isto nunca tería visto a luz, non? E tería sido, pois, xa o esquecemento a perpetuidade, non? Entón, isto realmente é algo que nos debe facer reflexionar
sobre a necesidade de abordar canto antes esta débeda, non? Que ten estado contraída coa Segunda República, con todas estas persoas, e que hai que facelo canto antes, porque canto máis tempo pase, máis complicado e máis difícil vai ser. Bueno, eu dicía ao principio que para min fora facer este traballo como resucitar o meu tío bisavó. Eu remato dicindo que vos agradezo moito a vosa presenza, a vosa asistencia aquí hoxe, porque coa vosa presenza e escoitando que vos acabo de contar, o que fixechedes foi axudarme ainda máis a resucitalo e a traelo aquí entre todos e todas nós. Moitas grazas. Bueno, nada, si alguien quiere hacer alguna pregunta, algún comentario, hay ustedes para llegar. Si no hay nada que tal,